A presenza feminina na historia da arte estaba principalmente relegada á muller como obxecto de representación do home artista. A conquista do seu espazo como profesional veu precedida de grandes mulleres que se enfrontaron ás barreiras. Á fronte das vanguardas recén empezado o século XX, atopamos creadoras que expoñen poderosamente a súa propia linguaxe. Louise Bourgeois, Frida Kahlo, Remedios Varo ou Maruja Mayo son algunhas das artistas transgresoras coas convencións sociais do seu tempo. Detrás delas chegan pintoras, escultoras, deseñadoras, historiadoras da arte e críticas que recollen o testemuño para crear de acordo coa súa propia conciencia. Así o fan creadoras de arte urbana como Yuro, que loita contra os estereotipos nos seus murais, Paula Bonet, cas súas ilustracións autobiográficas, ou Shirin Neshat, que reflicte a condición da muller a través da súa produción audiovisual. Mulleres que, a través da súa identidade, mostran con paixón unha realidade plural.